Impulsar e apoiar as empresas do sector cultural da cidade. Ese é o obxectivo do Bono Pontevedra Culturgal 2020. Con esta iniciativa, o Concello pretende facilitar a presenza de 8 empresas do municipio nesta edición do Culturgal. Para facelo, o Goberno local por a súa disposición 8 postos de 2 por 2 metros. A convocatoria está dirixida ás empresas privadas do sector, polo que quedan fora da participación os organismos públicos, as entidades con participación pública e as asociacións non profesionais. Estamos facendo unha dupla función, apoiando as empresas para axudarlle a visibilizar os seus proxectos e apoiando o Culturgal tamén alugándolle stands, que tamén é unha dos métodos de ingresos que teñen a feira, non? Na adxudicación dos postos teránse en conta diferentes requisitos, tales como a trayectoria da empresa, a perspectiva de xénero ou a innovación nos seus proxectos. A proposta naceu para apoiar a un dos sectores máis afectados pola crise da COVID, pero pode converterse nunha iniciativa que chega para quedarse. Nos parece unha iniciativa moi interesante, seguramente veña para quedarse, seguramente sexa algo que no futuro vayamos a seguir facendo. Eso non quita de que o stand do Concello vai a seguir existindo, nós vamos a seguir tendo stand no Concello e outras empresas e outros proxectos e outras actividades culturais que, polo que sexa, ou ben non participan en esta oferta ou ben non están seleccionados, porque agardamos que sexan máis de 8 os que se presenten, pois terán o seu lugar, o seu espazo dentro do propio stand do Concello. Pola crise da COVID, as expectativas para este ano son moi distintas ás de anos anteriores. Aínda así, o Concello espera que o Culturgal siga sendo un referente no sector. Salímonos un pouco dese marco tirano que é a guerra de cifras. É dicir, o feito de que efectivamente todo o mundo dé por feito de que non vai a ser un Culturgal masivo, porque non vai a ser, por as circunstancias que estamos a vivir, non o vai ser, pois o tema das cifras non vai a ser unha noticia, non vai ser algo que sexa cuantificable para a edición, porque todo o mundo parte de que vai haber moita menos presenza de empresas e moita menos público. Hai que ver en que condicións se pode abrir, porque se están traballando en varios formatos, en formatos máis presencial, menos presencial. Culturgal levarás a cabo do 27 ao 29 de novembro. Todas as empresas que queran anotarse a esta iniciativa deberán enviar un correo electrónico a coordinación@pazodacultura.org cun formulario que poderán atopar na web do Concello.